que só pensan nos banqueiros, que só pensan nos mercados, pero que, dende logo, non pensan nas persoas. Temos a metade da xuventude en paro, temos a Bárcenas, temos a Camps, Urdangarins, Matalefantes, temos a Louzán, a Baltar, temos donacións en B, contabilidade en B, e faltan moitos máis. Recuncamos na cidade da cultura republicana e galeguista, na cidade na que Antón Vilar Ponte, xunto con outros bos e xenerosos, alumearon no local da Rúa Tabernas as Irmandades da Fala. A cidade tamén dos crimes no campo da rata. Estades con nós, porque estou certa que ata o domingo non ides parar para axitar a Malta. Pero co movemento das forzas armadas e toda a esquerda, a auténtica esquerda portuguesa, con Vasco González á cabeza, convertiu nun proceso revolucionario que, entre outras cousas, elaborou unha constitución que iba por diante da historia e ainda hoxe remite resistos embates, en contraste con esa merda que nos meteron de constitución española, que algúns non votamos, que a xente de ben non votou, e que iba por detrás e que agora nin siquiera existe porque está derrogada en todos os seus contidos por este fascismo asociado que nos estamos defendendo. O 25 de maio tiña que ser a revolución que vou chamar agora, a revolución das rosas de boda. Que, polo tanto, 25 de maio sexa o día das rosas de morto para a Troika. Imbéciles, escuros, e férreos, e duros, que non nos entenden, non. Que se sintan retratados con 150 anos de antelación por Eduardo Pondal, non polo Veiga. Entre os grupos políticos da esquerda rupturista europea, construir tamén esa nova Europa, esa nova Unión Europea que nos permita vivir dignamente do noso traballo e nos nosos povos. Que o povo galego e os povos de Europa armarán unha gran mobilización como se fixo en América Latina para derrotar o ALCA, porque este é o ALCA europeo. Necesitamos entrar e ser o dique de contención destes desalmados que solo pensan en gobernar para os seus amos. Por diante dos intereses do capital.